Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe vou vos a aprender a facer unha fabada moi especial, porque é unha fabada que fago eu con lentellas, con fabas e co mellor da nosa ría, que é o pulpo. E vou utilizar en esta ocasión a fava de Lourensá, alá da Mariña Lucense, da parte norte de Galicia. Unha seguidora miña puxos en contacto comigo para mandarme este regalazo. Eu vou aproveitar para facervos a fabada e tamén vou aproveitar para plantalas na miña horta. Así que hoxe o que teño que facer é quitar un pulpo do congelador e poñer as lentellas de mollo. Moitísimas gracias, querida María, por este regalazo. Vou dar boa conta del. Mais ou menos un puñadiño así dá para un plato de comida, así que dependendo dos que seamos, pois contamos a puñados. E aquí se quedan hasta mañán. E ao día seguinte encontrarémonos con esta fermosura. Mirade para aquí a diferencia de tamaño, que están hinchadísimas e grandes, e vou vos a enseñar ao lado unhas que están secas, que non puxen de mollo. Tremendo. Duplicaron o seu tamaño. E vamos a lavar o pulpo. A tripa, o pulpo tena na cabeza. E a isto chámaselle majorro. Entonces, quitarlle a tripa ao pulpo, limpalo, chámase desmajorrar. E para iso, métese un dedo así, que sale polo outro lado, e vaise soltando e dáselle a volta. Soltanselle estas cousas todas, vaise soltando todo isto, así para atrás, e quedanos aquí toda a tripa. Méteselle o dedo así por aquí, e tírase para atrás, e xa nos sale todo limpo, xa estaría. E agora damos a volta, e quitamoslle a boca, apretando así, xa estaría. Agora hai que limpar moi ben os chupóns. Os chupóns son como este tipo de ventosas que ten polos tentáculos. Suelen estar cheas de limo e de babas deste tipo de moco que ten, non? E para limpialo, debaixo dun chorro de agua, vamos apretando e tirando por todos os tentáculos, así, apretando, e xa nos sale todo o limo. E xa estaría. Poñemos a ferver unha pota con agua que é suficiente como para que o pulpo poda flotar e bailar na agua sin tocar no fondo. Poñemos o pulpo pola cabeza e metémolo. Isto de metelo 3 veces solo é 3, 4, 5 as veces que sean, é para conseguir este efecto como de flor, non? Que se abra ben, para que a agua vaya ben por todos os tentáculos e que se cosa homogeneamente, o máis homogeneamente posible, porque así, ao metelo así e bailar así con el, fai esta forma e coserase moito mellor. Seguro que vos atopastedes por aí con miles de trucos mágicos para coser o pulpo e que che quede perfecto. Realmente ao pulpo, para coselo ben, só lle fai falta agua fervendo, nada máis. Eu teño visto cebola, corcho, bueno, botarlle, pois, non sei, objetos variopintos a agua para que o pulpo quede perfecto. Non existe ningún objeto mágico que che vai a coser o pulpo perfectamente. Si o teu pulpo queda como chicloso e por fora e por dentro queda como furado, posiblemente sexa porque o pulpo xa estaba furado antes de coser. Hai varios motivos polos cales o pulpo pode estar furado, que se lle chama, que a súa carne é chiclosa, pero non ten nada que ver como a vas a coser. O de que ten que ser en unha tarteira de cobre
tampouco non é de todo verdad. Pode ser en calquera tipo de material. O do cobre é porque o cobre é un metal que transfiere moi rápido e mantén moi ben o calor. E nas feiras é así, cando vedes que as potas son sempre de cobre, é porque así poden optimizar ao máximo o tipo de energía que usen para quentar a agua, pero iso non quere dicir que en aceiro ou un outro tipo de metal non vayas a coser ben o pulpo. Non ten nada que ver. O importante é que a agua non deixe de ferver, que estea fervendo todo o tempo, a borbotóns, sin que bote por fora, pero fervendo generosamente, e que o pulpo baile na tarteira. O tempo de cocción de un pulpo depende moito da dureza da vosa agua, se ten máis cal ou menos cal, porque iso sí que lle influye, e do grande que sexa o pulpo. Levo cocidos moitos pulpos na miña vida, pero máis de media hora, vamos, é que ni un pulpo de 3 kilos. Máis de media hora, pois non debería cocer ningún pulpo. Xa me está botando por fora a tarteira. Como dixe a miña nai, madre, pota fedela. Ela contestáballe, quítale tete e mete culela. Este pulpo, como non é un pulpo moi grande, son pulpos de máis ou menos 1 kilo, vounos a coser solo como un cuarto de hora ou así. Vouvos a enseñar como mirar se o pulpo xa está ben cosido, sexa cal sexa o seu tamaño e sexa como sexa a vosa agua. Ten que quedar para esta receta un pouquiño sobre do duro, porque lle vamos a añadir despois á fabada 5 minutos antes de que estean as fabas cociñadas. A mellor maneira de miraredes se están cocidos é contra a parte do pescozo, aquí arriba, porque é onde o pulpo é máis gordo. Entonces un tenedor e pinchámolo así. Pinchámolo por aquí, xusto por onde é máis gordo o raso. Pinchámolo, e se o tenedor sale ben, ou o palillo, ou co que queirades mirar, se sale ben, xa está ben cosido. Vamos a colar a aguiña do pulpo para que nos vaya enfriando. Parece unha serra de viño de catalán roxo. Vamos a picar unha cebola mediana, 2 dentes de allo, unha zanahoria e un cachiño de pimento rojo. Puñemos unha tarteira ao lume e botamos un chorriño de aceite, a poder ser aceite de oliva, e picamos un cachiño de tousiño, así de taquiños. Cando o tousiño empece a estar un pouquiño doradiño, botámoslle todo: cebola, pimento, allo e zanahoria, unha folliña de loureiro. E isto deixamos que se vai apochando pouquiño a pouco. Cos sofritos xa así de ben pasadiño, temos dúas opcións: deixalo así para encontralo na comida, ou pasalo pola batidora, que nos vai a axudar tamén a espesar un pouquiño a salsa da fabada. Iso xa é a gusto de cada quen. Eu, como teño un repunantiño na casa que non pode topar as pelixiñas dos pimentos, aínda que non sexa todo, si que vou a quitarlle algo do rostrido para moer, que non leve nada de tousiño que dá ben na tarteira. Agora aquí botámoslle as nosas fabas e cubrímolas ca auga do pulpo que xa estea fría. Así, solo cubrir. Como todas as fabas e todas as legumbres do mundo mundial, cando se cociñan hai que darlle como tempo para que a piel de fora se vai adaptando ao tamaño que vai collendo a carne de dentro, porque senón a piel rompe, porque o de dentro hincha máis rápido do que a piel de fora dá de sí. Por iso ten que estar a agua fría para de vez en cando asustalas. Iso refiérese a romperlle o fervor polo menos 2 veces ou 3 durante toda a cocción, para que a piel de fora lle dé tempo a ensanchar, digamos, a velocidade que ensancha a parte da dentro.
Vamos a adobar o guiso. Cucharadiña de comiños, cucharadiña de especias surtidas para callos, un pouquiño de tabasco, 2 cucharadiñas de sal, despois vamos a ir probando se necesita máis, e pimentón dulce e opcional pimentón picante. Eu xa teño aquí ambos pimentóns mezclados, así que máis ou menos outras 2 cucharadiñas de pimentón, un sobre de colorante. E isto ten que quedar aquí cociñando a fuego moi lento e comprobando que non estean xa listas antes de tempo. Si como a min decidiste desquitar parte do rustrido para que non se encontrase tanto na fabada, vámoslo a moer así. Botámoslle un pouco de agua, de coser o pulpo e pasámoslo pola batidora. Así, da próxima vez que teñamos que asustar a fabada, vamos a botar este mejunje. E mentras vamos a ir picando o pulpo. Se o pulpo xa está como seco e escorreito, se lle tocamos cas nosas mans secas, podense nos pejar a piel aos dedos e estropeamos o pulpo. Para evitar eso, hai que mollar as mans en agua. E así xa nunca se peja. Entón, collémolo e picámolo en taquiños generosos. Esta ajuiña do pulpo que me vai a sobrar é unha pena que a tiredes, porque é unha ajo que xa está rica, así ela por sí, un pouquiño de sal e xa está rica para tomar como consomé incluso. Entón, eu recomendo vos que a coledes para quitarlle así se ten algún tipo de impureza de haber fervido o pulpo e que agardedes, pois se nos próximos días, por exemplo, facedes unha caldeirada, dá igual que sexa de merluza, de fanecas ou de xureles, dá igual, vai a dar un sabor diferente, espectacular, porque a ajo en por si xa está rica. Por exemplo, para facer tamén unha caldeirada de pulpo ou para coser uns cachelos que lle queda a parte do color rosado do pulpo, vai a dar un sabor espectacular. Así, coladiña e metida na nevera, unha reliquia. Cando estea fervendo así, que non ferva moi fuerte, moi a borbotóns, porque senón poden romper as fabas, volvémolas a asustar. Eu neste caso teño este mejunje, pero se non, volvémolas a asustar con pouquiño de agua. O objetivo é que deixe de ferver, romperlle o fervor. A miña amiga María, é seguidora do meu canal, a persona que me regalou estas fabas de Lourensán, díxome que se cociñaban en media hora, ou incluso menos. Pero tamén se ve que a dureza das aguas de cada zona influye na cocción das fabas, porque aquí xa vai máis de media hora e aínda non están preparadas para botarlle xa o pulpo como toque final. O sea, que lle vai a facer falta, pois, como a calquera outra legumbre, máis ou menos unha hora cociñándose tranquilamente a fuego lento, facendo chup-chup. Que vos iba a dicir eu? Se vos gustou esta receta, tendesme que axudar co canal, tendeslle que dar a like, tendes que compartilo, e, se queredes, propóñovos unha cousa. Ideme dicindo que temas vos interesarían máis pa que vos puxera aquí. Non sei, algunha receta en especial, aínda que xa teño moitas en lista de espera, seguirei facendo unha lista para cando teña tempo de facervos o vídeo que vos me pidades. Un truco: si, por exemplo, vedes que están fervendo e queredes romperlle o fervor, pero considerades que xa ten agua suficiente, podemoslle tamén romper o fervor sacando do lume, deixando que cambie a temperatura, que enfríe. Vedes? Deixa de ferver, esperamos un pouquiño e logo despois volvémoslo a poñer ao lume. Esta é outra maneira tamén de romperlle o fervor. E xa por último, cando vexades que as fabas están casi a punto de estaren cocidas, añadimoslle o pulpo e deixámoslo 5 minutiños máis. E agora vou a probar. É especial.
porque colle moitísimo o sabor da comida, moi cremosa, a súa piel desaparece na boca. O sea, que encontrín a fava perfecta para facer este tipo de recetas e moitas outras. Agora solo me queda que na miña horta se dea tan ben. Xa vos lo enseñarei. Coidádevos, portádevos ben e sede felices. E probade a facer a receta.